oscuridad, porque Casas Baratas no estaba iluminado, no había ni una sola bombilla, ni una. Entonces había que estar en casa antes de que anocheciera. Como niño, pues, y mirabas para los lados y como ahí todo era vegetación, eran árboles, eran arbustos, pues, y pues entre nosotros te metías miedo, cuidado que ahí detrás acabo de ver mover a alguien, ahí en ese árbol alguien se metió que yo lo vi, era mentira, pero bueno, ibas arrugado, con lo cual había que procurar estar en casa antes de que anocheciera, porque Casas Baratas está aisladísimo de Lugo, donde está, que parece que es el centro hoy, aisladísimo, tan aislado como que muchas tiendas que estaban dentro de murallas no te servían a domicilio, podías comprar, pues yo que sé, pues 80 kilos de patatas, ¿a dónde se las llevamos? No, hasta allí no vamos, con lo cual estamos aislados, o sea, la barriada estaba aislado, con lo cual de niño, pues de noche teníamos miedo, o yo tenía miedo, bueno, todos, la pandillita con la que andaba, sí. Mi padre era militar y nos inculcó, somos 3 varones y 2 mujeres, a los hijos, pues, por eso que alguno siguiera su carrera, pero la cosa militar, no. Y a mí me hubiera gustado ser, a lo mejor no tenía capacidad para eso, pero me hubiera gustado ser en medicina, por ejemplo, un cirujano, que eso no quiere decir que yo pudiera valer para eso, ni mucho menos, pero esa ilusión. Y después, a medida que van pasando los años, pues ya como, bueno, la cosa de donde yo me movía, matemáticas, cálculo, contabilidad, eso, bueno, pues se me daba un poco bien, pues no me hubiera disgustado ser también, eso, profesor, digamos, o maestro, eso, pero bueno, surgieron lo de estudiar bachilleratos empresariales, entonces ya no me fui por la zona de lo que es la escuela de magisterio, la carrera de magisterio, sino por la cosa mercantil, y tuve suerte de aprobar sus oposiciones. La llegada de televisión en mi casa también tardó en verla, o sea, tardó. No, ya con la televisión y ya está la televisión en casa, no. Entonces, pues íbamos en algún comercio que había, que se veía muy mal, recuerdo que el primer sitio donde lo vi, en Lugo, bueno, la vi la primera vez porque yo fui uno de los exámenes que fui a Madrid y tenía familia en Valladolid, entonces pasé unos días en Valladolid, a la vuelta a Lugo de Madrid, y allí en unos comercios de Valladolid ya estaban los televisores, los escaparates, ya transmitiendo, muy mal, o sea, blanco y negro y con una serie de bandas continuamente, la imagen se movía, esas primeras imágenes que recuerdo de televisión. Y respecto a mi casa, pues no llegó la televisión en el momento que salió al mercado, ni mucho menos. No sé el tiempo que tardó en llegar, pero bueno, algo tardó, porque económicamente había que estirarlo todo mucho, ya digo, por los hermanos que éramos y por los gastos que había en casa. No eran grandes, pero éramos muchos. Y en Lugo, el primer sitio donde vi la televisión, que recuerdo, en las galerías de Santo Domingo, lo que antes se llamaban las galerías viejas, cuando están reformadas, en un establecimiento que tenía aparatos de radio y tal, que se llamaba Edufer. Allí tenían un televisor que también se veía bastante mal, pero allí íbamos, tenían el escaparate, una luna muy grande, que decir que veías todo muy bien, y allí veíamos un poco. Y después ya vinieron lentamente pues, los partidos de televisión que transmitían, y bueno, empezamos a ver en los bares, en los pocos bares que lo tenían, que en principio había pocos bares con televisión en Lugo. Non había festa normalmente que non se fixera unha boa queimada. A miña receta é aguardente de Portomarín, azúcar de España, aunque seña de remolacha, e nin outra cousa. Se lle quer dar color, hai unha forma de darlle color que entende todo o mundo, con unha cuchara. Podendo ser, debe ser de porcelana, porque senón tarda moito en queimarse. Faise unha boa con azúcar, faise un bon toste de azúcar, e aí podese conseguir darlle o color que se dé a gana, máis oscura ou máis clara. Se queres como se queres negro, podes a queimar ese azúcar sobre a mesma llama da queimada e vai vertendo pouco a pouco, sale un color que se dé a gana. Esa é a miña receta. Aguardiente de Portomarín de primeirísima calidad e azúcar de España. E digo de primeirísima calidad porque moitas veces dicen, para queimar valese calquera aguardiente. Se tú queimas un aguardiente que tiña calquer sabor raro, cando seña na queimada, destácase máis. Ese sabor destaca máis. Con que por iso digo que ten que ser aguardiente de primeirísima calidad. Ainda agora na miña casa se fan remedios caseiros que son moi importantes e de primeirísima importancia.
Eu podia dicir que miña avoa sempre tiña, sempre, un par de botellas de aguardiente alcanforada. Botaban unhas bolas de alcanfor, me parece que eu non facía pocio ela. Aguardiente alcanforada, pois se tiñas un dolor de estómago ou tiñas un catarro, iban hasta a cama, frotabanche fora da barriga e aquí no peito, e, bueno, o día seguinte podías ir, aunque fora a festa, que xa non pasaba nada. E depois, como non, quen non sabe que unha boa aguardiente a macerar con guindas con rabo e todo. Unha parte importante é o rabo. Pois unha boa aguardiente de guindas a macerar un ano ou dous, canto máis tempo tiña a macerar, millor calidad, son todos os produtos. E se tes un día que te colliches unha cena forte ou calquer cousa, tomaste media copiña de aguardiente de guindas e durmes como un lirón, eso non hai dúda ninguna. En fin, depois hai aguardiente de ervas, que se fan de mil cousas, aguardiente de mazá, que aí ponse a macerar mazá, ou peras, ou fresas, ou arándalos, calquer cousa que poñas a macerar con boa aguardiente, faz un licor riquísimo. Agora, xa os hai hasta moi bons po estómago. Que vou dicir tamén aquí, aunque moitas veces se rían de min. Pois, ahora mismo, a finales de abril ou a principio de maio, antes de que empecen a botar a flor, colleste unhas ortigas que estiñan ben ao sol, e pos a macerar aguardiente con ortigas, sale un color verdiño claro, precioso, e un gran remedio estomacal. Un gran remedio estomacal. E, bueno, que en duda tamén de que se tes unha ferida, podes desinfectala con aguardiente. Eu conocín ali un veciño meu que era canteiro, daqueles que poñían as pedras nas paredes, e iba co martillo e picaba, mancábase nun dedo. Ai, Manuela, traime un pouco de aguardiente para desinfectar esta ferida. Levaban aguardiente e o pobre Sino Antonio bebía a él. E entón, pero Sino Antonio desinfecta a ferida. Si, miña nena, si. A ferida xa desinfecta de dentro para fora. Bebo por dentro e xa desinfecta para fora. Con mil ervas, sabes que o noso campo galego ten mil ervas de todo tipo, e con calquer tipo de ervas que fagas, ervas medicinales, que hai en todos os montes, en todas partes, que fagas un bon licor con aguardiente a macerar. O que si eu aconsello sempre que hai quen ten moita prisa. Esas cousas hai que facelas, como todas as cousas ben feitas, con certa calma. Cuanto máis tempo teña a macerar, millor. Millor. Eso sale riquísimo sempre. E igual con o aguardiente. Aguardiente, canto máis bella seña, millor. Porque os licores, como todo o mundo sabe, ao pasar dunha graduación, cuanto máis tempos teñan, máis se fan, máis embellecen, digo eu, millor calidad. E entón un aguardiente, eu tiño tamén un recordo, fixeron un aguardiente que non sei por que motivo. Eu enxaguei fuerte o garrafón, pero o garrafón debera ter algún vinagre ou algún viño no fondo que se vinagrou, e entón ou non la vei ben ou algo pasou. Cando botei aguardiente, non sei como un día vou a probar, e me daba sabor a pica, a vinagre. Pois, deixeina, ali se abandonou, e aos 4 ou 5 anos, cando me acordei da aguardiente, fui a probar e estaba super rica. Ela mesma se había refeito totalmente. Recordo os veterinarios, pero había moitos remedios caseros, que sempre os vellos da aldea tiñan algunha receta para os problemas das vacas. Recordo que se lles daba en moitas ocasións unha disolución de auga con mel quente. E había outro remedio para sacar a placenta das vacas, cando a vaca non expulsaba a placenta ao parir e tal, decían que se non a expulsaba que non daba leite e tal, pois tiñan un remedio, pero non recordo agora cal. Tamén había outro remedio destes caseiro. E despois, o veterinario que se acudía, moitas veces tarde xa. Que era un drama, cando morría unha vaca nunha casa, era un drama porque era unha perda tremenda, non? Unha vaca, un becerro. Había as romerías, a máis cedo que había, máis temprano que había, era
o San Blas en Camoira, que estaba a 2 kilómetros no mes de febreiro, pero mes de febreiro e todo, ibas a Romaría, bailábase con abrigos e gabardinas e co tal, pero bailábase. Logo, máis tarde, chegaba a festa da aldea, no mes de maio, era o San Eleuterio, era a festa de primavera da aldea. Casi todas as aldeas tiñan festa de primavera, de verao e de outono. Na miña aldea tamén. O San Eleuterio, que era a finales de maio, logo viño o San Juan en Parada, que tamén se iba porque estaba ali a 2 kilómetros. O San Julián, que era a primeira que había era de San Julián, no mes de xaneiro, en Vilacendoy, ali en Bocamaus. Ibas ao Santiago a Meilán, e logo as festas grandes da aldea, que era a Ascensión e a San Roque, que eran 2 ou 3 días de festa no mes de agosto, e despois había a festa do San Martiño en novembro, o día 11. E polo medio había outra en Villalbite, que tamén se iba no mes de setembro. Era cando se acababan casi todas as tareas agrícolas, entonces era un santuario importante, o de Bravos, en Villalbite. Recordo oír contar, era visita na casa, porque vivía cerca, e ademais era quen nos atendía como médico, a don José Penas, don Pepe Penas, que chamaban o médico, decía él, sempre contaba a miña mãe, era unha cosa, decía don Pepe que daban máis os paus das feiras de Friol que toda a atención que facía a todos os veciños das aldeas que atendía. O médico e o cura tiñan un cabalo para atender a súa parroquia, tanto o médico, que atendía moitas aldeas, como o cura, que tamén atendía varias aldeas. O cura de Ombreiro era cura de Ombreiro, de Camoira e de Parada. Levaba eran 3 anejos que habían pertenecido, eran do patronazgo do Marqués de San Martín. Entón, o cura de Ombreiro, que o nombraba o Marqués, en virtud dos concordatos que había, pois era cura tamén desas 2 parroquias. Mira, un dos recordos que teño primeiros das festas de San Froilán era un día que chovía moito, e que baixamos con meus pais, que xa era a época en que nos viñamos nosotros para Lugo, porque despois empezaba o colexio, pero que chovía a cántaros, iba o autobús cheo, abaixo e máis arriba, e que a xente iba incluso na escalería de subida para arriba co paraguas aberto. Ese é un dos primeiros recordos que teño da época das festas de San Froilán. Mire, eu polo 40 e algo houve sarampión. Houve sarampión. Bueno, cociña económica, que nosotros cociña económica chamamos ya esa, que hai que picala ben para arredor. Eu non sei se me pararía a miña mãe na cama ou arredor da lareira nun brazao de palla. Eu sí que non sei. Bueno, quentaban o caldeiro de cocer, de facer a comida para os porcos, cheo de agua, quentaban. Despois, un por un, nunha tina metálica, bañábanos todo, secábanos e despois polvo de talco. Puñíanos todos blancos. E aí se curou o sarampión. Estaba que lle doía a cabeza, porque daquela andaba sin sombreiro, nin anda na cabeza así, doime a cabeza. Bueno, meteuches o sol na cabeza. Collían unha toalla. Non sei as veces que a doblaba, así, e un vaso grande de auga chea, con arriba, e apretando ben. Cando a auga iba calando, claro, pois subían burbujas para arriba. E decían, ves, está salindo o sol da cabeza. A cabeza pasaba. Non sei por qué, pero a cabeza pasaba. Bueno, que me dói a barriga. Bota aquí, vai correndo hasta ali. Daba unha señal que había, vai correndo hasta ali e volve para acu. Pois botaba unha carreira para lo, volvía correndo para acu e a barriga pasaba. Así a cura da abuela. Bueno, e a mí non me pasou, que se me pasara contaba igual, pero ali a un veciño,
pois nas Treixas había quen comía o collo. A colla é todo. A Treixa é collo, é todo. Ali un veciño, pois, que se lle trancaron, que non daban salido. Sabe que fizeron? Nunha berza pelarona e deixaron un nervio limpio e untaron-no con aceite e meteron-no polo cu arriba e saliron as collas. E así nada. Ai, eu con 21 anos nunca fora médico na aldea. Nunca fora. E na mila de paracaidista deronme 15 días de permiso de gratificación por non estar nada apuntada a reconocimiento. De salud sempre fu. Bueno, teño a marca aquí, unha vacuna, que eu creo que foi contra as ganas de traballar, porque nunca, nunca ganas de traballar tuve. Un irmão que ainda vive dicíame que eu debía ter a sangre blanca. Dice, tú non tes sangre, debe ser blanca como a das anemachas, porque eu po traballo sempre chegaba ao último. E para comer sempre estaba o primeiro, por si acaso. Pero tiña a súa explicación, porque tiñamos unha mesa que se levantaba, non? E eu sentábame no rincón. Polo pronto, para entrar, eu tiña que chegar o primeiro, e de salir sempre era o último. Anda, cala, que nunca te veu correr, anda, total nada. Na miña profesión, teño que decir, vivín en Madrid, botei 12 anos de taxista en Madrid, 5 de noite e 7 de día. Pero os de noite collía o taxi ás 8 da tarde hasta as 8 da mañá. E despois unha furgoneta de reparto de fariña. A cama só había os miércoles porque libraba o taxi. Non vía outro día a cama. E aquí no Corgo, 23 anos, sempre estuve á disposición do público, porque non había teléfono. Entón, eu puñera unha emisora no Corgo na gasolinera, outra na casa de Dr. Ferreiro e outra no coche. E a miña estaba conectada á bocina do coche. Se me chamaban da gasolinera, pi, 2 veces. Se me chamaba Ferreiro, daba 3 pitadas. E daquela, polos 70, pois ainda atendeu moitos partos na casa. Moitos partos na casa. E chamaban, e viñan correndo, aí, doutor, que xa fizo agua, está, bueno, correndo, alá iban. Bueno, reconocía, hai que esperar un pouco. Dicía o médico, facíannos café nunha chocolateira de barro. E como era na lareira, ainda collían un tizón con brasa e metían na chocolateira. Así, e así se apagaba o tizón hasta que lle daba gana ao cativo ou cativa de salir. Pero nunca tuve hora de estar na cama, iso é verdade. Nunca tuve hora de estar na cama. Eu, cando viñen, sorprendeu-me. Aquí en Lugo, porque botaran 2 anos en San Roque que me chamaban o madrileño. Entonces era como de feira, que era, a ver, canto me cobras a tal sitio? Canto me cobras? E eu non sabía nada de nada. Pero teño que decir que entrei moi ben ao público, porque eu decíalle, non o sabía, pois o que lle cobre outro, hombre, que eu non teño por que cobrarlle máis. Pois fulano cobra, pois tanto, sempre me guiei polo público. Entrei non moi ben, teño que decir. En Madrid xa había o taxímetro, non? Ao que marcaba, salvo non límite, que había que parar, mirar, apuntar, e de aí hasta onde o deixara era o doble do que marcaba deli a volta. Eso, pero aquí entrei, pero era precio de feira así, sí, pero non tuve un problema. Ai, Madrid, a baixada de maneira, recordo eu a 3,50. A 3,50. E despois foi subindo, non? Foi subindo. E eu tamén en Madrid, porque en todas partes hai. E eu, para non ter jaleo, xa o dicía
a ordenanza madrileña do taxista, que elegirá el trayecto más corto siempre que el viajero no haya elegido otro. E eu, para librarme de lío de excursión, subía a tal sitio e dicía yo, por donde quere que vayamos? E había os que decían así, porque parece, oiga, que se creu que usted que vine en el corto de Guadalajara, porque parece non había boa fama o que viña no corto de Guadalajara. Nunha palabra, que non era así moi listo como a min. Así, o sea, así. E lía, como o meu irmão era máis vello, lía todos os libros do meu irmão, pero os libros de texto, a enciclopedia, eu aprendi a enciclopedia, eu lime aos 6 anos, lín o Quijote, porque estaba da escola, non había cousa. E despois, aos 7 anos, 7, 8 anos, encontrei ali da casa de abaixo unha maleta chea de libros que era dun tío meu que eu nunca conocín, que o matou un coche en Vigo cando salía da mili, e sei que era un rapaz pa ali sempre contan moi ilustrado que teña. E ali, daquela maleta tiña as obras completas de Quevedo, que para min marcaronme moito. Non, ademais sempre me acordo de frases, digo, si queres que las mujeres anden detrás de ti, vete tú delante de ellas. E cousas así. E tiña as obras completas de José Antonio. E tiña as obras completas de Marx. E tiña libros que de Heidegger e tal. Eu li todo aquilo. Non me enteraba da mitad das cousas, o que máis me enteraba era o que máis me gustou de Quevedo, pero eu pensaba, por exemplo, aos 7 anos, eso do socialismo, do nacionalsocialismo, a mí me sonaba ben José Antonio, e as teorías de José Antonio, e claro, eu cando do instituto me fixeron ler outra vez o Capital, para aprobar en sexto, porque eu tiña un 8, e me fixo o profesor de filosofía ler o Capital, senón que non me aprobaba, eu non sabía por qué, porque, claro, ele era un tío do PSG que non o dicía, eu xa tiña lido o Capital, pero tiña lido o Capital antes de 10 anos, que non me enteraba de nada, pero lera o Capital, unha cousa inaudita. O que pasa é que despois chegas ao seminario e estaba prohibido ler. Estaba prohibido ler os periódicos. O meu pai veixaba a chantada, que eu son da aldea, e o meu pai levaba daquelas ou Pueblo Gallego ou Pueblo. Porque, claro, chegaban moi tarde. E según fora a mañá ou a tarde, chegaba unha. Eu, de verdad, cando quixen ser periodista, entre outras cousas foi, cando Julio Camarero vai a Uruguai, entrevista aos Tupamaros, o collen e ten unha libreta, e come a libreta para que non collen as notas. Eu daquela dicía, eu quero ser como este, non? Me lembro aínda doxe. Pois, medrei lendo as reportaxes de Pueblo, porque para min era básica, e lendo a Cándido a página 3, non me acordo hoxe daquela columna, e iso fun medrando con eso. E pasa que do seminario truncan eso todo. E eu teño que ler o dicionario, eu levaba unhas notas en historia tremendas, porque eu sabía máis historia, porque era o que me interesaba desas cousas. E despois, en segundo, deixábanos ler Vidas de Santos. E eu, me sei a vida de Santos todas de memoria, porque eu quería historias. Aos 5 anos fudín a Marisé. Si, fomos para a Naveira de Lama, íbamos a 2 coas vacas, e deitámonos ali da puza, que a puza estaba seca, sacamos as cousas, e cando lle cheguei o meu pitiño á cousa, dixo, xa está. E acabamos. Pero eso foi a primeira relación, así. E quedamos os dous satisfeitos. Sí, xa está. Pero, para min a relación foi algo normal. Digamos, vías os animales, vías todos, e despois, con outras cousas, coas máis grandes. Había un ali de
de 14 anos e eu, con 7 anos, se me deu da cabeza que tiña que deitarme coa Margarita. E andaba tolo por a Margarita, por deitarme coa Margarita. E procuraba ir con ela á escola, e cando íbamos con ela e tal, e dicía, Margarita, teño que facerche un fillo. E dicía, agora non que imos atrasados, mañá, pero era mañá, e nunca me dei deitado con Margarita. Pero bueno, eu intentaba, todos os días que podía, que íbamos solos, eu intentaba deitarme con Margarita. Sempre me dou largas, porque claro, despois, ela xa saliu da escola, porque tiña 14 anos, e xa tiña que salir, e nunca dei collido, pero, bueno, a idea é O Moceo era o paseo, as miradas, e tal, e volver a dar outra volta a ver se te volve a mirar ou non te mira, e tal, e además, naturalmente, o paseo era o que vas co grupo, coa pandilla túa, e ela vai coa pandilla dela, e tal, e ti miras, e ela mira, e tal, e nada máis. Íamos ás barracas, pois, a Barriga Verde, recordo Barriga Verde perfectamente, sí. Recordo, pois, eso, Teatro Argentino, e despois, naturalmente, os coches que chocan, os caballitos, estas cousas, a tómbola dos xamóns, recordo todo iso, me recordo unha cousa mesturada do campo da feira e de Santo Domingo. Santo Domingo e a Praza da Soidade tamén, o Teatro Argentino me parece que se poñía na Praza da Soidade, tómbola dos xamóns ali onde están as Agustinas ou por aí, máis ou menos. E despois os caballitos na zona de Velarde e tal, por aí. O Teatro Argentino, recordo ir cos meus pais, pero o que me impactou máis que o Teatro Argentino foi o Mercantil, que era un cabaré estable que existía en Santo Domingo, na casa que despois estivo o Banco Hispano, e que estaba ali naqueles tempos a Falanxe. Pois aquel cabaré pois, durou bastantes anos, bueno, moitos, algúns anos despois da guerra, e eu vin ali a Xantas Bolas, vin ali pois unha señora que cantaba o bolero de Ravel, por primeira vez escoitaba o bolero de Ravel, e, bueno, iban as cabareteras que sí, que cantaban, non sei se cuplés ou tal, e que ensinaban as pernas, o sea, un cabaré, supoño que light xa para aqueles tempos. Eu era moi neno cando fun aí, debo durar moi pouco ese café despois da guerra, non? Xa é raro que existise, porque o que continuou, por exemplo, en Ourense, había un que continuou bastante tempo despois da guerra, un cabaré, pero creo que era o único que había en Galicia. Aquí eu era un dos habituais de escoitar a banda da música, meu pai era tamén moi aficionado, levábame, escoitaba a banda da música todos os domingos, e despois escoitaba pola radio tamén música, aunque era moi difícil escoitar, o sea, música clásica era moi difícil escoitala, non? E eu, pois, cheguei a Madrid, empecé a ser habitual dos concertos do Monumental, escoitar ali a Orquesta Nacional, a Orquesta Arbós, e todas as orquestas que ali pois, tocaban, e daquela pois, empecé a escoitar cousas que nunca oíra, non? Pois, por exemplo, todas as sinfonías de Beethoven que nunca oíra completas, non? Ali foi onde realmente pois, coallou a miña afición musical, tanto que eu estaba empezando a estudiar para enxeñeiro, pero na cabeza voábame a intención de querer ser director de orquesta, non?